A unha persoa sustituta ou a unha funcionaria de carreira que pertenza á Seguridade Social pode serlles útil, nalgún momento, consultar a súa vida laboral. E neste tutorial vouvos explicar o xeito máis rápido e sinxelo para consultala, e ademais vouno facer en menos de 2 minutos, polo que deixo vos xa coa cabeceira da canle e co vídeo. O que ides precisar para solicitar a vida laboral é o voso teléfono móvil, tamén serve un ordenador ou tablet, pero precisaredes igualmente ter o teléfono móvil á man. O voso número e letra do DNI e a vosa data de nacemento. Así de sinxelo, con isto sería suficiente para poder facernos coa nosa vida laboral. E como é o proceso para solicitala? Pois tamén é moi fácil, imos aló. En Google escribides vida laboral SMS. Entrades na primeira ligazón. Agora facedes clic onde di continúa en Import Task, portal da tesorería. Despois, onde di solicitar informe. E por último facedes clic onde di vía SMS. Agora a aplicación pídenos unha serie de datos que son o DNI, a data de nacemento e por último o voso teléfono móvil. E agora ides recibir precisamente no voso teléfono móvil unha clave que deberedes introducir aquí neste espazo e despois pulsar en entrar. E como vedes, nun segundo xa tedes acceso a absolutamente toda a vosa vida laboral, que incluso poderedes descargar facendo clic aquí, e nun segundo se estará xa disponible no voso ordenador, abrídela e poderedes vela, como estades vendo na vosa pantalla, totalmente completa a vosa vida laboral. Espero que este tutorial vos sexa de moita axuda e xa sabedes, vémonos no seguinte, un saúdo.